Ben, imos co segundo vídeo que sería o da prosa. A ver, primeiro pedirvos desculpas porque onde intentei subilo todo o día, pero, bueno, debo de fazer algo mal e tiveno que subir a través de YouTube. Vamos intentar facer vídeos curtos para que non teñan tanto peso e entón sexan máis fáceis de subir porque estiven toda a noite e aínda acabou de subir agora pola mañá. Ben, vamos alá. Como sempre, por favor, lede antes o tema porque senón non ten ningún sentido. Xa nas aulas vos lo digo, pero que agora é realmente imposible que vos enteiredes de nada se antes non tiveses un contacto previo co tema. Mirade, este tema para min é dos máis apaixonantes da literatura galega. A narrativa galega, igual que falábamos na poesía, tedes que marcar a introducción de cal é a situación política, a situación económica, bueno, tal e como falábamos, vale? Igual que imos facer co teatro. Exactamente igual que sucedía coa poesía, pois hai os continuadores, é dicir, Otero Pedrallo segue vivo, Álvaro Cunqueiro segue vivo, etcétera, etcétera. Entón, segue se escribindo, pois, continuando a trayectoria que comeza Otero Pedrallo da Fidalguía. Pero realmente o que imos centrar o tema é en 4 grandes figuras. Ángel Fole, Álvaro Cunqueiro, Eduardo Blanco Amor e Xosé Neira Vilas. Entón, vou ir un por un e vamos a poñer, aínda que sabedes que as etiquetas a min non me bueno, non gosto nada delas, pero vamos a intentar para que quede claro cales serían os grandes tipos, pero que ao final eses tipos son esas 4 grandes escritores. Ángel Fole sería o realismo popular, é un home que nace en Lugo e fundamentalmente non escribe narracións curtas, contos, que van ser desenvolvidos fundamentalmente na súa zona, son contos de medo, contos populares, lendas, fábulas, e que gozan dun grande humor. A súa lingua é unha lingua moi sinxela, popular, na que se van debuxando de forma individualizada personaxes que entre todos eles digamos que constituirían o universo galego popular, non esquezades nunca iso, vale? Entonces, pois desde a lenda do lobisome até contos de medo, vai ir xogando sempre nese ámbito. E en canto á lingua, lembrade que seguimos sen ter unha normativa, polo tanto aparecerá na súa lingua pois a súa propia variedade da zona onde el aprende a lingua galega, aínda que é un home moi formado, polo tanto sí que vai fuxir de castelanismos, vai fuxir de algún dialectalismo, polo tanto sí que vai coidar, aínda que sexa, nunca podemos errar en sinxeleza con non coidado, vale? Si é unha lingua coidada, sinxela porque está desde e para o povo. A segunda grande figura é Álvaro Cunqueiro. Mirade, realmente falar de Álvaro Cunqueiro levaríanos meses, anos e probablemente non fósemos quen de abranguer toda esa figura. Ele é o realismo máxico, lembranos moito a Borges, é dicir, a todo o que é a literatura sudamericana. Unhas características de Cunqueiro e que pedagóxicamente se fai esta división, eu non estou nada de acordo con ela, entre relatos curtos e despois o que se denominan novelas, vale? Tería 3 obras de relatos curtos, Escola de Menciñeiros, Xente daqui a colá, Outros eirantes, e despois, 3 novelas, Merlín, Se o vello Sinbad volvese ás illas, e faltame unha, e As crónicas do Sochantre. E despois tamén traballar a teatro, por iso tamén imos traballar despois no ámbito do teatro o Hamlet. A min o que dende sempre me deixou sen palabras de Álvaro Cunqueiro é que é o grande recreador de mitos. É capaz de recrear a Merlín, é capaz de recrear a Sinbad, pero de recrear creando un novo Merlín, creando un novo Sinbad, creando un novo Hamlet, creando un novo Orestes, creando
figuras realmente que teñen tanto peso na literatura universal e que con el cobran nova vida, como se os reconstruíse. Dir, non é copiar, é reconstruir, é reelaborar o mito. Outra das... Dicíamos antes, perdade porque me perdí, xa sabes que son un pouco dispersa. Esa diferenciación entre curta e novela longa eu creo que é realmente falsa. A forma de traballar de Cunqueiro é a través de relato curto. As tres grandes novelas, Merlín, As crónicas do Sochantre e o Sinbad, que sería en todo caso a que máis se atería ao chamado novela. Merlín é unha suma de historias nas que o fío é Merlín, vale? Nas crónicas de Sochantre o fío é Sochantre. E realmente o Sinbad, é verdade que o imos vendo ao longo da novela, é o que máis se desenvolve, pero ao final poderíamos ler perfectamente como as historias que conta o vello Sinbad, vale? Por lo tanto, creo que a grande técnica de Cunqueiro é a do relato curto, moi curto, máxico, donde a maxia inesperado xoga e entra no mundo real. Como dicía il, que é realidade? Realidade só o que tocamos, vemos con esos 5 sentidos, con esa definición, ou é real todos os seres que eu creo na miña mente e que deixo despois sair, como o gato Pedro, como o cabalo que falaba? Que é realidade? É a grande pregunta de Álvaro Cunqueiro que, bueno, sería para falar longo e tendido. O que quero dicirvos é que son a mestura de personaxes do mundo fantástico dentro do mundo real. Maxia, fúndense nun só elemento, que é Cunqueiro, vale? O grande Cunqueiro, do que xa falamos tamén en poesía. É un ser polifacético, é un ser maravilloso, como el definía o mundo da realidade. Cheo de humor, cheo de esa narración oral mesturada coa lingua culta, entrar no mundo, eu creo que no grande mundo que é o ser humano, vale? Que toda esa mestura de maxia e toda esa mestura de realidade. Como vos dicía que tiña que ser curto, vou intentar pasar a Blanco Amor. Blanco Amor é o primeiro que escribe en galego unha novela urbana, A Esmorga. Sabedes que en España, bueno, na Galiza tivo graves problemas coa censura, e agora tamén sabemos que tivo xento lonxe e que realmente non se publicou o que ele escribira no ano 1972, o que ele publicara. E Eduardo Blanco Amor é non só porque crea Aurea, un trasunto de Ourense, sino porque introduce unha serie de temas urbanos, pero non só porque se desenvolvan no mundo urbano, sino o tema da homosexualidade, o tema da prostitución, o tema do lumpen da sociedade, é dicir, perdónenme a palabra, o lixo da sociedade, o que non queremos ver, o que vive fora da cidade e que os que vivimos dentro da cidade non visualizamos. E es que unha das novelas, eu creo que máis complexas, non só pola súa estrutura, senón polo momento en que se escribe e tamén pola grandeza do desenvolvemento das súas personaxes, que é Esmorga. Vou meter un poquinho na Esmorga. Mira, a Esmorga ten varias partes, pero a parte central é como un diálogo no que unha das persoas non fala. Pero, sin embargo, sabemos perfectamente que é o que di. Por que non fala? Pois porque é un interrogatorio e, obviamente, se sui falaría en español. Por lo tanto, sería unha novela bilingüe ou ben non críbel, vale? Imposible creer que un interrogatorio se ia facer en galego a un esmorgante ou a ninguén.
Que é un esmorgante? Bueno, pois o esmorgante, estes tres esmorgantes pertencen ao lumpen da sociedade, iso que vos dicía, o lixo, de feito, morren dous deles onde tiñan que morrer no lixo, son lixo, e o lixo volve. Non teñen ni nome, nun momento dado cando o xuiz lle require que lles dé o nome, pois dállelo, incluso de forma totalmente vulgar, aladio, para de aladio, en vez de ladio, etc, etc. Un deles é o narrador, é o Bocas, porque, perdón, o vale, non me sale agora. Serían o Bocas, o Milomes e o propio narrador, o Puchapodre, que é un dos alcumes que teñen. Repito, fixadevos, ni siquiera teñen nome. Desenvolvese todo en Áurea, trasunto de Ourense, tal e como vos dicía, que foi de onde el foi nado. Estes tres esmorgantes teñen o narrado polo narrador son 24 horas, que é o que el vive, pero a historia refírese a 24 horas antes, por tanto serían 48 horas. Cando el se atopa co Milomes e co Bocas, pois ele xa levaba 24 horas de esmorga. El en principio ia traballar fixadevos, no castelanismo, a carretera, un madrileño era quen polas mañás cedo collía os obreiros que quería, e el naquela noite, en aquel amencer frío, pero naquela noite de calor, porque estivera coa Raxada, unha prostituta de peseta, había prostitutas de peseta e de peso. De peso me estou a referir a moeda, pois, bueno, foron as súas reconciliacións e foron a noite de calor físico en todos os sentidos, porque a Raxada lle fixeron almorzo no que se pasara co picante e, polo tanto, me iba tamén quente no estómago. Hai unha imaxe nesa novela que a mí sempre me conmocionou, en que el di que se ergue mexar de noite e ve ali deitadiño nunha esquiniña, nun recubeco, ao seu fillo pequerrecho, tapado cunha manta chea de buratos e comidos polos ratos. E entón que abre os olliños e el lle di, bueno, con esa alma de esmorgante, pero tamén de pai e de ser humano que tanto nos negamos a ver nestas persoas, se ten frío, e el dille que non importa, porque cando ele está na casa a súa nai está contenta. Creo que a humanidade, o que todo aí transmite da pobreza, dese lumpen da sociedade que lle impedimos entrar dunha forma totalmente regularizada. Ben, líome, ia camiñando para ir traballar, tal e como lle prometera a Raxada, porque bueno, pues a Raxada estaba enferma e iban lles quitar o neno, entón el di que se vai portar ben a partir daquel día. Pero atópase co Milomes e co Bocas e, bueno, paran nunha taberna, el ten tamén sabañós nos pés, ben, non chega aí da estrada, e comezan esas 24 horas de caída ao baleiro, de desastres, desde o primeiro momento, alcohol, prostitución. O Bocas aparécenos como un grande macho, pero no fundo é un homosexual reprimido, polo tanto, ao final da novela intentará a Socorrito, unha tola, unha muller que se volvera tola de Vigo, que andaba cunha moneca e lle decía aos homes se querían facer un fillo, pero eso si ulían a colonia, e o Milomes, non sei se por ciúmes ou por dor do que lle fixera aquela pobre muller, pois mátao e remata, polo tanto, a morte do primeiro esmorgante, perseguidos, por suposto, desde o primeiro momento pola Garda Civil, porque xa viñan de meterlle unha navallada a outro noutra taberna. Recorda moita novela porque sempre están cachoiva, iso que os vai obrigando a buscar lugares e espazos para
para non irse quentando e recuperando a calor. Ao estranxeiro de Camille, o que era o sol, vale? Esa choiva como se fora. E tamén continuamente el fala entre o pensar, a diferenza entre o pensar e o pensamento. El di que cando entraba no pensamento non era el, e sin embargo cando pensaba así, vale? Era como si el non quixer facer o que facía, pero levado polo pensamento, pois facía. Se describindo a historia destes tres esmorgantes a través desa declaración na Garda Civil, na que vemos que a Garda Civil nunca escoita, perdón, no interrogatorio o xuiz, o que lle fai o interrogatorio, non escoita, nin tampouco importa o que diga. De feito, el di, por favor, deixeme explicar. Non importa, ele está condenado dende o primeiro momento, un esmorgante e un ninguén. Non ten ningún valor. Este home intenta, desde o primeiro momento, explicar por que era así, por que vivía así, quen eran os seus pais, chamaban a pucha podre, pois porque tivera unha enfermidade, entón poñase unha pucha para que non lle visen pois o coiro a cabeza, as chagas, as costras que tiña. E o terceiro esmorgante é o Mil Homes, vale? Un alcume claramente significativo, era un homosexual, pero non visto desde un punto de vista positivo, porque tamén tiña, bueno, o costume de apropiarse do que non era del, non era respetuoso, e ao final, ese final que vos digo que a censura non permitiu poñer, eu creo que lle fixo un grande favor a Blanco Amor, porque tivo que facer un final non tan realista e moito máis máxico, no que nos poñemos ese final. Ao final apareceron unhas folarpiñas de neve, bueno, pois os miolos da cabeza, pero quen lle deu? O Garda Civil, disparouse el. A segunda novela é Xente lonxe, unha novela ubicada pois xa no final do franquismo. Sabedes que Franco morre no 75, no nacemento dos sindicatos, do feminismo, fala do aborto, fala do traballo da muller, bueno, unha novela alucinantemente magnífica, narrada desde a vista dun neno pequeno, un neno, e esa novela ubicase, repito, 1972, pero realmente el ubica nun feito que sucederá na primeira década do século XX, eu creo que fuxindo ou intentando fuxir da censura. Cuidado, porque non estou dicindo que eses feitos non sexan reais os que el conta, cuidado, unha rebelión, etcétera, etcétera, pero que tiña unha lectura clara tamén nese período. Hoxe sabemos, está publicada a novela que realmente escribe Eduardo Blanco Amor. E por último ten un libro de relatos, Os Días Bardos, donde tamén eses seres, sobre todo os nenos, vale? Os nenos sempre aparecen como os que pagan, da que sexa unha forma moi coloquial de dicilo, os erros dos maiores. Como o neno que aparecía na Esmorga. En vez da película última da Esmorga, non a parranda con a traducción de español, é horrível, pero a Esmorga feita por Ignacio Villar bueno, é unha adaptación boa. Está na biblioteca do centro, se queredes, ou se non pedide mami. Non sei se está en YouTube ou nalguna destas pero o que quería dicirvos é que neses contos pois volve ser a dureza dos expulsados da vida. Aparece un neno que mozo que vai traballar a unha panadería porque seu pai non está. A ver, no único libro que a paternidade aparece vista, non digo positivamente, pero de unha forma normal, sería Xente lonxe, na Esmorga fixade vos que era o esmorgante,
Os pais ou ben son os que non están ou ben son os que non actúan como pais. Sempre a que permanece a nai. Ben, neste conto, el asume os labores do pai e vai traballar iso que vos dicía, unha panadería, no cal a dona pois achegaselle, tócalle e el vai sentindo cada vez máis o noxo. Pero necesita levar ese pan á casa para a súa nai e para os seus irmáns. Pero un día volve sen pan, súa nai mírao e os que xa sabían os dous, pois faise como eses silencios aterradores e terríveis de morte, de destrucción, de dor. Ben, sigo, porque senón, alá imos. O último grande deste período, despois falaremos da nova narrativa galega, pero iso xa é outro tema, sería Neira Vilas. Mirade, Neira Vilas, eu creo que non hai de ningún libro, nin de ningún autor que se fixera a cantidad de reedicións como de Memorias dun neno labrego. Vale, hai unha parte da súa obra na que desenvolveu iso o mundo rural, Memorias dun neno labrego, un neno da aldea que ten que sufrir tamén as maldades de Manolito, o neno rico. E aí vai narrando pois como se vive nunha aldeiña, a dureza de subir ao amencer os animais, de poder estudar a luz do candil, cando había aceite para lle botar. É un libro que eu creo que serviu para moitas xerazóns como un espello, no que se viron claramente reflectidos a súa dor e o seu abandono. Hai outra parte de novelas que narran tamén o mundo da aldea, pero xa dende a visión dun adulto, esa era a visión do neno, na que, como estaba dicindo, eu son Balbino, un neno da aldea, un ninguén, fixademos, un neno da aldea, un ninguén. Repito, habería un segundo grupo no que a narración se fan iso desde a voz dun adulto, un narrador adulto, e como querido Tomás, e despois hai un terceiro grupo no que el fala xa desde a emigración, e un cuarto grupo de novelas con un ton claramente lírico. Ben, con isto imos deixar o debuxo deses grandes 4 narradores de posguerra.